O Día das Letras Galegas viveu sen Ourense cunha ampla programación pensada especialmente para un público infantil e para o lecer en familia. As 11:30 da mañá, a Sala Valente acollía o espectáculo Cantamos un conto, a cargo de Luis Vallecillo e a súa banda. Esta representación foi encargada de abrir a programación organizada polo Concello. Neste día, a Deputación de Ourense e o Centro Pen Galicia tamén homenaxearon a escritora Ourensa Pura Vázquez no centenario do seu nacemento, cun acto que tivo lugar no cementerio de San Francisco. Tamén participaron gaiteiros da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense. Tras os discursos, o acto rematou cunha ofrenda floral na tumba da escritora por parte de Rosendo Fernández, Jesús Vázquez e Luís González Tosar. Cantemos todos eh, todas, galego, y todas hoy no galego lembraros que eh, la organización de este exacto docentenario continua...